Hai bastantes casos nos que poden caer plazas para baixo. O primeiro caso é que os equipos españois logren un bon rendemento en Champions, Europa League e Conference, e así habería, por coeficiente, extra, unha plaza máis. Así caería o quinto iría a Champions, sexto e séptimo a Europa League e octavo a Conference. Eso no caso de que a Copa ganen Barça, Madrid ou Atlético. Agora veñen os outros casos. Si a Real gana a Copa e queda, poñámoslle, oitavo, a Real xogaría a Europa League e o séptimo iría a Conference League. Non caerían máis. Si a Real non gaña a Copa, gaña a Europa League e queda de oitavo para baixo, a Conference League baixa ao noveno. Pero hai outro caso máis. A ver. Si o Betis queda séptimo ou máis, que é onde está e situado, gaña a Conference League, todo queda igual. Pero, si a Real non gaña a Copa, pero gaña a Europa League, sí, e o Betis gaña a Conference League, e quedan fora de Europa en postos de Liga, a Conference League caería ao décimo.